a vosa presenza, convocámoslos para presentar o que vai ser as áreas e a distribución das áreas no novo grupo municipal. Como sabedes, é un grupo que surgiu do acordo entre o Partido Popular do Carballiño e o Partido Socialista do Carballiño. Nesa delegación de concelleiros, pois, consideramos oportuno crear as seguintes áreas. Unha área de economía, facenda, orzamentos e administración xeral, xunto a alcaldía, que nestes primeiros dous anos serán levados pola miña persoa. Unha área de urbanismo, obra, vivenda, contratación administrativa e deportes, que serán levadas polo teniente alcalde José Rafael Castro Fisegas. Unha área de persoal, na que vai seguridade, emerxencias municipais, mobilidade, réxime interior, que levará Alberto Acerro Carneiro. Unha área de cultura, que continuará levando o concelleiro actual Diego Fernando Nogueira. Unha área de servizos sociais e sanidades, que levará a Silvia Baranda Fernández. Unha área de medio ambiente e termalismo, que levará a María Elvira Torres González. Unha área de política de benestar comunitario, que levará a Rosa María Fuentes García. Unha área de medio rural, que levará a Miguel Fernández Castro. Unha área de información, promoción turística e industria, que levará a Manolo Dacal. Unha área de emprego, comercio, juventude e participación cidadá, que levará a Diana González Fumega. E unha área de promoción social e educación que levará Lorena Castro Reina.